en la presentación de una nueva edición de la Ruta de Pinchos o Barco Vai de Viños en su 15ª edición. Quiero comenzar agradeciendo la presencia de los medios de comunicación, así como de los hosteleros que hoy nos acompañan y que dentro de unos minutos nos presentarán algunos de los pinchos que se elaborarán en esta edición del 2026. Vuestra implicación es fundamental para que este evento siga creciendo y consolidándose año tras año. La Ruta de Pinchos o Barco Vai de Viños es una iniciativa organizada conjuntamente por el Concello de Obarco, AEVA y el Centro Comercial Aberto, con un objetivo claro: dinamizar la economía local a través de una experiencia gastronómica que pone en valor la hostelería local. Se trata de una ruta pensada para disfrutar sin prisas ni formalismos, recorriendo los establecimientos, compartiendo gastronomía y conversación, descubriendo nuevos sabores y apoyando al sector hostelero. Una forma diferente de vivir Obarco y de reforzar el consumo local. Desde AEVA confiamos que esta edición de 2026 vuelva a ser un éxito de participación y consolidación, reforzando su papel como uno de los eventos gastronómicos de referencia de la comarca y como herramienta real de apoyo a la economía local. Antes de entrar en los detalles, quiero agradecer expresamente a todos los establecimientos participantes su compromiso, creatividad y esfuerzo. Gracias a su trabajo, esta ruta no solo se mantiene, sino que supera edición tras edición. Sin más, cedo la palabra a la concejala de Turismo, Alba Rodríguez, quien nos presentará los datos y características principales de la ruta de esta edición. Bo día a todos. A Ruta de Pinchos o Barco Vai de Viños celébrase dende este xoves, día 8, ata o venres día 16 de xaneiro. Este ano, tamén, como o ano pasado, con unha amplia participación con 33 locais. Vemos que esta ruta goza de boa saúde, xa que cada ano crecemos en participantes. Eso é un bo síntoma do funcionamento da nosa hostelería. Estamos a falar dunha cita gastronómica que, xunto co Botelo, son as máis importantes da nosa vila. O prezo será este ano, como o ano pasado, de 3 euros con petisco, que é un prezo razonable que eu creo que permite que todos podamos disfrutar das distintas zonas da ruta. O mapa de participantes divídese, como o ano pasado, tamén en 6 zonas, facendo alusión ás diferentes variedades de uva de Valdeorras: Godello, Mencía, Garnacha, Sousón, Treixadura e Merenzao. En cada establecemento está disponible todo o material necesario para a ruta, os trípticos informativos, as cartillas de votacións e as urnas. Todos estes materiais, como podedes ver, teñen un código QR que enlaza a información en versión digital. Un ano máis, van a ser os clientes os que teñan a decisión de votar cal vai ser o mellor petisco desta ruta de viños. Mediante o voto, como todos os anos, será necesario, polo menos para que os votos sexan válidos, un sello de cada zona, o sea que serían necesarios, neste caso, 6 sellos. Os premios dependerán, como repetí antes, exclusivamente das valoracións dos clientes, non haberá un xurado profesional. Esta organización en 6 rutas permite recorrer ordenadamente o territorio polo que se desenrola. Os establementos participantes son da zona Treixadura, Café Despiste, DOC, CRIP, Restaurante Piquiño e Los Cuidados. Da zona Godello, Beirasil, Taberna Buraco, Baixo 5, Cavernícola e Cervecería 1314. Da zona Mencía, Bar na Galería, El Dorado, Zigzag, Escándalo e Bar Crone. Da zona Sousón, La Pampa, a Cova da Capitana, Barbudos, o Muro do Malecón, La Fábrica e Memi Suite. Da zona Merenzao, Pazo do Castro, Maracuchos, Bar El Ancla, Enxebre, Taberna El Timón e Ver para Creer. E da zona Garnacha, Bar San Roque, Café Bailarín, Bar Ángel, Bar Excalibur, Asador Peima e Bar Venus. Para explicar brevemente o funcionamento da ruta e o sistema de participación, cedo a palabra a Jacobo, do Centro Comercial Aberto. Bueno, gracias a todos, un ano máis, e ao Concello por facer posible esta ruta. E, bueno, como cada ano, para poder votar e participar, nestes sorteos que dixo Alba, os clientes deben coller un boleto, vale, e sellalo en cada unha das 6 zonas diferentes
nas que se reparten a ruta de pinchos. Unha vez completado o boleto, debe ser metido dentro dunha das urnas que cada local ten, cada establecimento ten ali exposta en cada un deles. Entre todos os boletos sorteanse 4 cenas, como estes últimos anos, en distintos restaurantes colaboradores da zona. As cenas son donadas, neste caso, por exclusivas morales, e o premio será unha cena no Pazo do Castro, por Distribución Roca, a cena será no Fernando III, por Bodegas Berna, a cena será no Restaurante Piquiño, e Distribucións Ángel, que será a cena na Pulpería Dorado. Este ano, como anos anteriores, tamén hai un premio para as redes sociales. Consiste nunha cesta de produtos gastronómicos. Para optar a él, os participantes deberán compartir unha foto do pincho en redes sociais, especificando en Facebook e Instagram o Barco Vai de Viños. O Barco Vai de Viños en Facebook e o Barco Vai de Viños en Instagram. As imaxes que máis me gusta obteñas, pois, levarán o premio. O premio conocerase o día 22 de xaneiro. Vale, son bases como anos anteriores, e como non, este ano temos que darlle a súa primeira ruta de pinchos aquí ao noso alcalde Tino, que xa sabe seguramente como funciona ben, pero bueno, visto desde aquí agora seguro que o vai a disfrutar máis. Entón, Tino, gracias. Bueno, pois nada, moitas gracias a Jacobo e a Carlos, alegre de ver aquí o Centro Comercial e a Eva, felicitalos por esta iniciativa, xa 15 edición, cal quere dicir que estamos consolidados, tal como decía a concelleira Alba, e ademais, oye, é o puente de conexión entre a Navidad e o Botelo, é dicir, creamos aí ou enchemos un vacío que moitas veces quedaba aí entre esa actividade navideña, a xente salía, de repente, pois acabábase a actividade e o que máis notaba, os que máis o notabades eran sobre todo os hosteleros. Eu creo que esa continuidade é importante, así que pois convidar os veciños e as veciñas do Barco e da comarca, lógicamente incluso de fora da comarca, que seguro que se nos van a acercar de fora daqui da comarca de Valdeorras, igual que nós imos moitas veces a outras actividades que hai en outras comarcas, pois convidar aos veciños e as veciñas, repito, a que veñan a disfrutar, desde logo, todo o que aquí se nos mostrou, que unha parte non está todo, pero o que temos aquí é todo moi apetecible, ten unha